E máis nada, pois imos despedir este programa. Imos facelo, pois, como comezamos, con música, coa música da rondalla Añoranzas. Moitísimas gracias. E vostede quen é? Eu son un componente máis da rondalla. Pois, Este é unha cousa que facemos todos os anos, pois queremos que vayas ti tamén con ela. é unha fermosa bufanda, sí, moitas gracias. Ben, como dicía, pois rematamos o programa. Juan Hernández é o director desta rondalla, que nos van cantar agora? Pues ahora vamos a interpretar una danza, un tema de aquel famoso maestro Malde, de aquí de Ferrol, y el poeta Pérez Parallés. Se titula Trova. Pois, cando queira. E máis nada, gracias pola súa atención. O vindeiro domingo estaremos novamente aquí a 1:05 da tarde na Televisión de Galicia, en Galicia Enteira. Quedan vostedes na compañía da rondalla Añoranzas. Ata o domingo. Armonía de un requiere.